ainda non. Buenos días. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Vamos dar comezo desta xunta de goberno prevista para hoxe martes, que ven a sustituir a que se debía celebrar o pasado venres 17 de maio, coincidindo co Día das Letras. E a modo de resumo, contarmos que hoxe mobilizamos no goberno preto de 3,6 millóns de euros para turismo, deporte, cultura, igualdade e investimentos en concellos. Máis de 72.000 euros para a musealización virtual de 2 castros do sur da provincia, máis de 100.000 euros para melloras en equipamentos deportivos, 300.000 euros en axudas culturais, outros máis de 300.000 euros para a organización de obradoiros de igualdade e 2,7 millóns para investimentos para concellos da provincia ao beiro da liña 1 do Plan Máis Provincia. E comezamos e facémolo empezando por turismo, porque hoxe aprobamos o convenio de colaboración cos concellos de Pontareas e As Neves para implantar unha plataforma museográfica virtual que porá en valor os castros de Troña e Altamira, cun orzamento de 73.000 euros. Esta acción contémplase no Plan de Sustentabilidade Turística do Condado para Danta, dotada de 1,8 millóns de euros, con fondos Next Generation, que se denomina Unha terra entre ríos. En que consiste este proxecto museográfico virtual? Pois é nunha plataforma de realidade virtual que se integrará no portal web Trazas de Pontevedra, na que se mostrará a historia, as costumes e a contorna dos castros de Troña e Altamira. Ademais, tamén vai a contar cun contido audiovisual relacionado ca cultura castrexa e as costumes dos seus poboadores, e logo completaremos este proxecto virtual ca instalación de sinalización física en ambos os dous castros. Esta sinalización vai a incluir uns códigos QR que calquera persoa que se chega ali poida, a través do seu dispositivo móvil, acceder a esta nova plataforma virtual. En definitiva, unha nova ferramenta que reforza a nosa aposta pola sostibilidade do destino e a desestacionalización e unha nova aposta da Diputación por poñer en valor os nosos tesouros arqueolóxicos. Se lembran, a semana pasada estábamos na necrópole da Lanzada, onde íbamos a solicitar unha ampliación da zona a declarar BIC para que destinábamos para outro tipo de actuacións en torno a 400.000 euros. Entramos no Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Unha vez máis, falamos de deporte, aprobamos, destinamos recursos, neste caso para infraestructuras deportivas. En concreto, 108.000 euros que concedemos ao Concello de Sanxenxo para financiar o acondicionamento das instalacións do campo de fútbol de Noalla. En concreto, vanse a realizar dúas actuacións. Por unha banda, ampliar e remodelar a cuberta da zona da grada para protexer aínda máis, se cabe, das choivas e tamén a sustitución das luminarias LED, que vai a mellorar a súa eficacia e eficiencia enerxética. Con estes recursos, dos 108.000 euros que hoxe aprobamos para Sanxenxo, xa temos distribuído preto de 2,7 millóns de euros dos 4 do que estaba dotado o Plan de Infraestructuras Deportivas. Un plan que está a transformar, como nunca antes se fixera, as instalacións deportivas da nosa provincia. Cambiamos de terzo e vamos ao eido cultural, onde hoxe aprobamos as bases das subvencións para actividades culturais cun orzamento de 300.000 euros. Sempre dicimos que para este goberno provincial a cultura é un dos eixes principais. Aquí temos unha mostra. Incrementamos nun 20% estas axudas con respecto ao anterior goberno. Estos son 50.000 euros. Ademais, decidimos crear dúas liñas de axudas no marco destas subvencións. Unha primeira, dotada con 250.000 euros para a posta en valor do patrimonio inmaterial da nosa provincia, festivais, mostras, encontros ou certames culturais e actividades de posta en valor da pintura, escultura, arquitectura e banda deseñada. E unha segunda liña, neste caso, de 50.000 euros,
para a participación en festivais, certames ou concursos nacionais e internacionais ou para intercambios culturais que potencien o patrimonio musical e cultural da nosa terra, pero que se celebren fora de Galicia. Trátase de axudas en réxime de concurrencia competitiva. Cada entidade podrá recibir un máximo de 2.500 euros ou ata o 75% do orzamento da actividade en cuestión. Así que, xa digo, avanzamos e seguimos dando mostras de que os nosos compromisos non son palabras baleiras de contido e hoxe con este 20% máis para financiar recursos, para financiar actividades culturais, pois demostramos unha vez máis que este é un goberno de feitos. E pasamos agora ao eido da igualdade. En este ámbito, hoxe aprobamos a adxudicación do programa Máis Xuntas, cunha oferta de 1.562,29 euros por obradoiro ata os 324.000. Xa en anteriores xuntas de goberno, pois vos falei deste programa, un programa que está destinado a federacións e fundacións sen fins de lucro da provincia que teñan como obxectivo a promoción das mulleres e apoien ao seu desenvolvemento. Pois, a través deste Máis Xunta, imos ofertarlle a estas actividades un total de 207 obradoiros encadrados en 4 bloques temáticos relacionados con tecnoloxía, creatividade, medio natural e saúde. Despois de celebrar con enorme éxito a semana pasada os primeiros premios de Ti que pensas da igualdade, onde nos demos cita con 400 rapaces ali no auditorio de Príncipe Felipe, pois hoxe a Diputación dá un paso máis adiante neste eixo fundamental para nós e para a sociedade. E rematamos xa cos asuntos da Xunta de Goberno e o facemos, como sempre, falando do plan Máis Provincia. E hoxe celebramos unha Xunta de Goberno especialmente cuentiosa, porque estamos a falar de que aprobamos 2,7 millóns de euros para 13 concellos. Son Baiona, Campo Lameiro, como lle avanzamos ao seu alcalde, Covelo, Crecente, A Guarda, Pontareas, O Porriño, Ponte Caldelas, que tamén onte lle avanzábamos o investimento no seu concello, Ribadumia, Sanxenxo, Soutomaior, Tomiño e Vilaboa. Como sempre, nas notas de prensa que enviaremos a posteriori, pois irá todo detallado, pero si vos dou unhas pequenas pinceladas daqueles concellos e proxectos que consideramos que teñen grande importancia pola contía. A Guarda, con case 320.000 euros para a fase primeira da creación dun novo punto de limpo. Tomiño, máis de 330.000 euros destinados a financiar a parte municipal do programa PON 2030, que é para a rehabilitación enerxética da Casa de Culturas e outros equipamentos. Aquí vai ser unha financiación ao 100% da Diputación de Pontevedra. E Sanxenxo, que vai a contar con 500.000 para acometer dúas humanizacións, unha dun camiño en Arra e outra na contorna do pabillón de Baltar. Entre outras inxeccións de fondos que se destinarán a traballos, pois estamos a falar de conservación e mantemento de camiños, actuar en infraestructuras deportivas, mellora de parques infantís ou acometer obras de rehabilitación enerxética. Isto no conxunto e a grandes rasgos nestes 13 concellos para os cales hoxe aprobamos investimentos. Investimentos que temos aprobados xa algo máis de 26,5 millóns de euros do total do plan Máis Provincia, que ascendía a 48,2 millóns de euros. E logo xa un asunto fora da orde do día da Xunta de Goberno, que está estreitamente relacionado co que comentaba agora, co plan Máis Provincia, que ten que ver ca liña 3. A liña 3 do plan Máis Provincia, que é para activación de emprego. E a verdade é que nos sentimos moi orgullosos porque en 4 meses e medio habilitamos os recursos, demoslle opción da solicitude aos concellos de menos de 50.000 habitantes e aprobamos os recursos todos
destinados a esta liña 3 de activación de emprego. E grazas aos fondos da Diputación, 725 persoas desempregadas serán contratadas a través dos concellos. Aquí estamos a falar de máis de 8,5 millóns de euros e foron beneficiarios 58 concellos da provincia de Pontevedra para contratar estas persoas que van a realizar diversas tarefas nos servicios municipais de cada un dos concellos. Irán datos máis detallados na nota de prensa que remitín, pero dicir que aquí os concellos contratarán entre 2 traballadores, como no caso de Cangas, e ata 35 traballadores que contratou o Concello de Vilagarcía. E as contías van desde os 33.000 euros que destinou o Concello de Cangas hasta os máis de 280.000 euros no caso de Vilagarcía. E os postos máis demandados? Pois son os de peóns de obras públicas, peóns forestais, personal para a limpieza, condutores, albanéis ou persoal para os servicios de mantemento, conserxería e servicios xerais, como poden ser o da Administración, parques e xardíns. E logo tamén hai demanda de postos máis técnicos, por así decirlo. Aquí estou me referindo a todos aqueles que teñen que ver con guías de turismo, técnicos en medio ambiente, técnicos de cultura, enxeñeiros forestais, publicistas, monitores de tempo libre, arquitectos, persoal para o servicio de axuda ao fogar, persoal de emerxencias, en fin, un abano de perfiles de ocupación que, en resumo, que é o importante, 725 postos de traballo que se crearán na provincia grazas á aportación, ás achegas deste goberno. E é un impulso no mercado laboral do que nos sentimos especialmente orgullosos e que ten unha especial incidencia, se cabe, nos concellos do rural porque axuda a fixar poboación. E desde aquí quero aproveitar tamén para trasladarlle os meus parabéns ao persoal técnico da Casa e aos concellos pola premura ca que fixeron as solicitudes e tamén coa que deron resposta a esas solicitudes e concederon as axudas. Así que eu, pola miña parte, é o que tiña a ben a comentar nesta Xunta de Goberno e quedo ás pensas de que me formuledes calquera pregunta que tiñades a ben. Ben, o tema da relación do Ministerio de Transportes ca provincia de Pontevedra xa o comentei en algún momento, pois é claramente discriminatorio. Ahora falamos dos trens Abril, a súa chegada, chegan tarde e non ven, porque era un compromiso xa adquirido no seu día, pero que houve continuos incrementos, pero, dito isto, pois, benvido sea. Pero aquí non podemos esquecernos de reivindicacións lóxicas e de sentido común, como é o tema do estado das carreteras nacionais, os máis de 300 kilómetros das 11 estradas que comunican, vertebran a provincia, que están nun estado lamentable, e logo, pois, estamos a falar de outras cuestións, como pode ser unha das propostas que fixo precisamente o grupo do Partido Popular no Concello de Pontevedra, que é a gratuidade do treito da autopista de Curro. E aquí, claro, non podemos entender que para outras zonas de España, dígase Alicante, se inxeten 400 millóns de euros para liberar unha peaxe e aquí en Pontevedra pois non se poida facer. Por tanto, nós neste sentido tamén a colación do que comentas, adiántevos que vamos a presentar unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular na Deputación para o próximo pleno, o 31 de maio, onde vamos a solicitar a liberalización do treito da peaxe Pontevedra-Curro da P9. Bueno, isto xa o temos falado máis dunha ocasión, eu creo que a nadie se lle escapa, estamos falando dun treito que é a estrada que vai a Vilagarcía, probablemente a estrada de titularidade autonómica que máis tráfico concentra de todo Galicia, e sería un pulo, un impulso a todo o empresariado da comarca do Salnés, tamén o polígono Bar Romeis, todos os fluxos de viaxeiros que veñen a Pontevedra,
a traballar, e máis a facer cousas do día a día, polo tanto, é unha cuestión clave. E, sobre todo, xa digo, é posible cando noutros lugares de España vemos que se fai o mesmo. Pero dos trens, tarde mal e escaso. Sí, ahora falan de que hai que habilitan unhas prazas, pero Galicia necesita moita máis disponibilidade de prazas. E o vemos en canto queremos facer unha viaxe a Madrid, unhos precios de billetes exagerados, e nos atopamos tamén ca falta de prazas. Respecto da velocidade destes tramos da P9, tamén o Concello, desde o Concello van propoñer por unanimidade esta mesma petición ao Goberno Central. Cal como o proceder agora iles propoñerlle isto ao Goberno Central? Tedes alguna resposta? Sabes cal é o proceso que ten que pasar para que esta autopista sexa gratuita? Ben, agora, pois, é un tema de vontade política. É dicir, nós agora o que vamos é esa moción no pleno, que teóricamente pois, sairá adiante, logo trasladarlla ao Ministerio, e despois é unha decisión política. Así como se deciden destinar 400 millóns para liberar no Levante unha peaxe, tamén se pode destinar aquí en Galicia, neste caso pois na provincia de Pontevedra, para a liberación de peaxe. Ademais, que aquí xa chove sobre mollado, porque aquí houve un candidato do Partido Socialista que prometeu que a AP9 fose gratuita, pois ainda estamos esperando. No Concello vais incluir tamén o texto para que, non sei se na Deputación se plante, bueno, o Partido Popular se plantexa tamén isto, foi un acordo que chegaron onte por unha emenda do Partido Socialista e o Partido Popular aceptou unha. Non sei se aquí se vai incluir xa na moción ou se vai agardar algún acordo ou como vai ser. Nos, no que é na moción, vamos a presentar esta solo no que é o de Curro, pero o demostramos no último pleno, onde houve unha enmenda do Partido Socialista sobre outra moción e aceptamos. Isto trátase de sumar e de todas e cantas iniciativas poidan sumar para causar beneficios á veciñanza, pois sen problema ningún. Bueno, por moi bons días. Acordádevos de mandar o bo tempo. Que? Estaban